O Concello de Sanxenxo celebrou a 38ª edición da Feira da Cebola. Nun ano no que a maioría de festexos caéronse do calendario, o goberno local organizou a súa tradicional festa para apoiar o sector agrícola. Non lle podíamos fallar a estas mulleres todas e homes que traballan tanto no campo, que teñen un produto magnífico, non lle dar a oportunidade de que poidan hoxe aquí seguir disfrutando e mantendo a tradición, como sempre, da Feira da Cebola en Sanxenxo. E si están, eu creo que están moi contentos, é que eu creo que isto que había que facelo, creo que está sendo un acerto ademais e unha boa asistencia de xente tamén. Para poder organizar a feira, o Concello tivo que adaptar as normas sanitarias. Para elo, tomáronse medidas como limitar a capacidade do recinto, separar os postos, dispoñer de xeles hidroalcohólicos e suspender o concurso de ristras e a entrega de cebolas. Fenomenal a como está este ano así a vida. Puxeron moi ben, separados, todos moi ben. Ben, ben, ben. Hai que aplicarlas porque xa sabes que estamos en moito, un alto riesgo ahora mismo. Sí, eu levo 13 anos concursando coa rasta máis larga. E non teño problema. Este ano tamén facía, mas o antino que non había xa non fixe. Mas bueno, hai que aguantar, o bo e o malo. As restriccións non restaron importancia á gran protagonista, a cebola. Porque é unha cebola amante, unha cebola dulce, que non é como esa que compras no supermercado que che fan chorar os ollos. Entonces quere dicir que é boa calidad. Eu que sei, será a terra, porque hai outros que pican ou son máis ácidos, son moi boas, as cebolas daqui son moi boas. Porque as cebolas son dulces, a nosa cebola daqui é dulce, que non é ácida como a que vai da fora ou como vai en tal, esta nosa cebola é dulce. Porque a cebola que se vende aquí é nosa de Galicia, e as cousas de Galicia é o mellor que hai. As limitacións tampouco afectaron a afluencia de compradores. Pouco a pouco os visitantes foron entrando ao recinto. A media mañá xa era necesario facer colas para poder acceder á feira. Ai, moi ben, está aí moito surtido, hai moita cosa rica, moi ben. Fantástico, como todos os años. Precioso. La verdad es que non sabíamos que estaba hecho e acabamos de llegar e increíble. As vendedoras agradeceron a celebración da feira nun momento tan delicado. Aseguraron que, aínda que custou arrincar, as vendas responderon.